Este pequeno camiño da rúa San Roque de Corón, que de primeiras non parece ter nada especial, causou un auténtico calvario a unha familia da zona. Hai máis de 2 anos decatáronse de que o goberno local rexistrou o camiño como público, cando, segundo eles, a parte final era da súa propiedade. Os afectados víronse obrigados a recorrer a xustiza. Enterámonos por terceiras persoas que o Ayuntamento quería facer pública, non fixo pública, o noso acceso a nosas fincas. Entonces fomos falar co Ayuntamento 50.000 veces, hasta que nos chegou a decir o alcalde que desto non falaba máis, que o tiña que dirimir un juez. Ao decatarse da decisión do goberno local, un dos veciños do camiño decidiu levantar o asfaltado da súa propiedade. Entonces foi daquela, cando eu na miña finca levantei o cemento que lle botín, porque lle había posto unha alfombra roja moi bonita a algún veciño que non a merecía. E despois, a raíz deso, levantei o cemento e prácticamente me veñan a esposar os municipales. Os feitos aos que se refire José ocorreron en Semana Santa. Ao levantar o cemento, as forzas de seguridade do Concello e os operarios municipais acudiron ao lugar, segundo os afectados, por orde do alcalde, para asfaltar a estrada. A veciñanza conseguiu evitalo. Puxemos 2 coches atrancando para que non puderan pasar e foron buscar a grúa de regueira. A grúa de regueira por este camiño non pasa, entonces desistiron. Os afectados denuncian que recibiron insultos dende o Concello. E lle diría en escritura, e sabes que me contestou el na mesa do despacho del? Jodeute ben jodido. Non sei a que se referiría, se era o alcalde ou se era un veciño. Se me tiña jodido ben jodido. Entón dixo, bueno, pero logo vamos a ver quen jode a quen. E empezou todo o follón. Tamén que recibiron insultos por parte da veciñanza, incluso con burlas nas redes sociais. E logo colgaronme en Facebook. Estes amiguetes deberon pasarlos a outros amiguetes, os outros amiguetes pasaron ao jefe de prensa do Concello, e o jefe de prensa foi o que colgou. E puxeron en lecturas o que puxeron. E o alcalde ben boa carcajada que ainda lle botou. Tras máis de 2 anos de calvario, finalmente a xustiza deulles a razón. Agora séntense aliviados e contentos. Aliviado, unha satisfacción, pero moi grande. Incluso celebraron que por fin a situación chegaba ao seu final. Fogo non houbo daquela, pero si unha boa mariscada houbo, para a familia, sí. Os 2 irmáns afectados colgaron as noticias da sentenza ao longo da vila para rematar cos insultos e coa outra versión que os culpaba de querer apropiarse do camiño. Agora agardan que o Concello cumpra coa sentenza e que resiste como privada a parte de arriba do camiño.